Ola, bos días. Hoxe celebramos o Día das Letras Galegas, que este ano está dedicado ao escritor Carlos Casares, e os alumnos de sexto A preparamos esta pequena representación para darvos a coñecer a súa vida e obra. Carlos Casares naceu en Ourense, pero aos 4 anos marchou a Sizo de Limia, onde seu pai traballaba de mestre. É un mundo que recordará e reaparecerá unha e outra vez na súa obra literaria. Alí aprendín o nome das árbores e dos paxaros. Escoitei dos vellos antigas historias da guerrilla antifranquista. Meu pai ensinoume as letras, os números, as cores. Era un rapaz a natureza. Era un rapaz feliz, que lle encantaba coleccionar xoguetes como a trenes. Un día dixo a nai: Se quiero estudiar o seminario Ourense. Non, muller, non. O seminario non. Sí, ali me ensinarán moitas cousas. Pasaron os anos e Carlos medrou no seminario. Fun ao seminario e ali don Agustín, o cura, ensinoume a redactar e púsome en contacto cos libros de literatura clásica. Aquí escribiu o xornal da Verna, o que hoxe sería un blog, e se metía coas cousas que non lle gustaba, a comida, algún profesor ou de fútbol. Temas de conversa prohibidos no seminario. Sí, é certo. Que tempos! Pero Carlos, non te esqueces de min? Non, Antonio, non me esquezo. Gracias a min, na biblioteca de Sizo, puideches ler os libros prohibidos. Viva a República! Fora do seminario, gañou un concurso literario. Foron uns anos moi importantes para él. Coñecín a Vicente Risco. Debatíamos en tertulia literaria xunto artistas e escritores do momento. Logo marchou a Santiago a estudar a carreira de Filosofía e Letras. Xunteime con estudiantes en actividades antifranquistas. Nestes anos publicou Un polvo xigante. Delfina quería saber como era o polvo. Eu dixenlle que era moi grande. Como un can? Preguntoume. Dixen que non, que era moito máis grande. Como unha vaca? Volveu preguntar. Contestille co cabeza que tampouco era así. Daquela púxose a falar soa, como se eu non estivese diante. Escoiteina dicir: ese polvo era como 10 vacas. Exactamente, ese era o tamaño no que eu estaba pensando. É lóxico, comentou Delfina. E despois engadiu: se levou o Nicolás polo aire, como unha bandeira, tiña que ser, polo menos, como 10 vacas. Un ano máis tarde, gaña o concurso o Pacho, coa galiña azul. Forte, Juan, moi forte. Estes días se anda un pouco alborotado. Acordaste dun rapaz que se chama Lorenzo e que andaba sempre na campaña dun campo de niña de rabo furo? Pois Lorenzo ten unha galiña azul con 5 plumas vermellas na dereita. É unha galiña moi bonita e moi rara, con ovos de colores. Xa puso 2 amarelos, un rosa e 3 verde mar. Ademais non dica caracá como os outros galiños, senón que dico corocó, e isto ten preocupadas as autoridades. E participa en moitos periódicos. Destinaron como mestre a Viana do Bolo, pero tivo que marchar. Acusáronme de comunista por intentar que os nenos pobres poderan comer gratis no comedor da escola. Expedientáronme e tiven que marchar a Bilbao. En 1971, nun tren, coñece o amor da súa vida, Cristina Berg. Casou con ela de contado e abríronse as portas de Suecia, país que mudou as súas ideas políticas. Parecíalle o modelo ideal para a súa amada Galicia. Nestes anos escribiches as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Ai, Elías, ¿faceste algo?
coge el otro micrófono, super. Non senda que saíron laranxas non limoeiro. Laranjas no limoeiro. Si, moi grandes. Será limóns. Non son laranxas. Que cor teñen? Son da color de todas as laranxas. E ti sabes de que color son todas as laranjas? Da color da pel da túa cara. Es un charabelo, a cor da miña cara e o cor do sol, que se son traballadora. Pois as laranxas son laranxas e non limóns, ben ver senón. Jesús, que bolas máis raras. Laranxas. Laranjas o que sexan, que iso xa se verá. Está ben, claro que rareza de laranxas. Iso pásache por non te fiar de min. Como vai dar laranxas un limoeiro? Cousas máis raras. Se viron tamén acontece que hai pasaros que falan. Habrá, pero non digo máis que volvalladas. E non son xente. Mira el micro, Pablo. Micro. El micro. Tamén escribise Xoguetes para un tempo prohibido, que recibiu o premio da crítica. Os escuros sons de Clío e a traducción da Principina Galego. En 1978 ingresó na Real Academia Galega. Fixen as novelas máis populares sobre Curros Enrique. Anos despois, foi elixida deputada parlamentaria na legislatura na que se aprobou a Lei de Normalización Lingüística. A lei que nos permitiu falar